En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O Pleno do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas cualificou a Anada 2025 como moi boa. Así o anunciou o presidente do Consello Regulador, Isidoro Serantes, na tradicional comida que esta denominación de orixe celebra cada ano cos medios en Madrid. Esta decisión foi acordada o pasado 19 de xuño, sendo un dos puntos de traballo da última reunión dos vocais do Pleno do Consello Regulador. O informe técnico redactado polo órgano de control e certificación do Consello Regulador explica que ata o 31 de maio de 2025 o viño verificado da Anada 2025 desta denominación de orixe superaba os 14 millóns de litros, o que supón case un 7% máis de viño que no mesmo período da colleita pasada. Ademais, o documento inclúe os resultados comparados da análise sensorial e físico-químico do proceso de certificación de 623 mostras pertencentes a 127 adegas. Trátase dun proceso acreditado por ENAC para verificar a aptitude dos viños antes de sair ao mercado. Para iso, o órgano de control e certificación ampárase no traballo dun panel de expertos integrado por 30 profesionais. Así, cada un dos depósitos das 167 adegas son verificados na súa aptitude físico-química e organoléptica en cata cega antes da súa posta no mercado. Esta acción garante aos consumidores o cumprimento do prego de condicións dos viños de etiquetaxes baixo o amparo da denominación de orixe Rías Baixas. Segundo o informe técnico, a colleita 2025 da de Rías Baixas pode definirse como unha nada histórica en canto ao volume e dada a perfecta maduración do froito, grazas ao equilibrio térmico do pasado verán, augúranse uns viños brancos coa acidez característica da zona, pero cunha carga froiteira moi expresiva e un perfil aromático limpo. O informe non só compara datos e puntuacións con edicións anteriores, senón que tamén ten en conta a valoración dos expertos nos diferentes concursos de viños nacionais e internacionais, así como os comentarios recollidos en guías especializadas e publicacións. O documento técnico explica tamén que 2025 foi un ano caracterizado por un inverno e unha primavera moi cálidos e húmidos, cun verán estable. O ciclo vexetativo iniciouse pronto, cunha brotación boa e irregular do 90% e un índice de fertilidade de 2,3 acios por xema brotada. A floración produciuse no mes de
maio e foi moi rápida, grazas ás condicións meteorolóxicas favorables, o mesmo que no mes de xuño o Callado. Pola contra, a situación a principios de verán, con alta humidade e temperaturas mínimas elevadas, fixeron crecer a vexetación rapidamente, obrigando a realizar labores de poda e aclareos para mellorar a ventilación do froito. A vendima comezou a primeiros de setembro cun estado hixiénico e de maduración da uva óptimos. A uva entrou nas adegas nun perfecto estado de hixiene e sanitario e cunha boa calidade. En total recolléronse 47,5 millóns de kilos de uva nunha vendima que, din dende Rías Baixas, se pode cualificar como tranquila e ordenada. Galicia e outras comunidades únense para reclamarlle ao Ministerio de Agricultura que inclúa o mildeu dentro das pragas subvencionables polos seguros agrarios. Que se inclúa, por exemplo, estamos aquí en Rías Baixas, o mildeu dentro das enfermidades, das pragas subvencionables dentro dos seguros agrarios. Porque, explica a conselleira, nestes momentos viñedos con mildeu poderían quedar excluídos de recibir compensacións ante estragos meteorolóxicos. Co cal o propietario, a maiores de ter esa merma na súa colleita, pois ten que seguir tratando periódicamente para que o mildeu non afecte, porque senón pois non lle cubriría o outro dano, non? Declaracións da titular de Medio Rural dende un viñedo de Ribadumia afectado hai uns meses por unha treboada. María José Gómez destacou a importancia de que os viticultores protexan o seu con seguros agrarios. Nesa liña destacou que o Goberno galego acaba de ampliar as axudas a estas pólizas. Sacamos unha axuda, unha subvención de 9,5 millóns de euros que vimos de ampliar. Esta mesma semana se publicaba no DOGAS a ampliación de 1,5 millóns de euros, é dicir, que unha aportación de 11 millóns de euros de fondo propio para axudar aos gandeiros e agricultores e viticultores pois que se animen a protexer as súas producións cos seguros agrarios. É fundamental eses seguros para protexer e descansar, non? Un pouco máis tranquilos cando pois vemos que contra a meteoroloxía non somos capaces de, o ser humano non pode actuar, pero sí podemos poñer os medios para que os nosos agricultores, gandeiros e, por suposto, viticultores pois teñan esa tranquilidade. A conselleira destacou o incremento nas achegas neste ano porque indicou tamén aumentou a demanda de seguro. Vímolo facendo na Xunta de Galicia pois dende hai moitos anos, pero este ano pois incrementamos como nunca, porque tamén se incrementaron pois a demanda dos seguros agrarios. Unha demanda que medrou un 75% na convocatoria anterior. Teño que dicir que hai 38.000 pólizas, había no ano 25 38.000 pólizas con un capital asegurado de 1.200 millóns de euros.
Seguros que achegan tranquilidade e estabilidade aos viticultores, como no caso deste viñedo. Para a Consellería de Medio Rural é moi importante apostar por estas subvencións que poden chegar en algún caso hasta o 75% entre a axuda que damos dende a Xunta de Galicia e a que aporta tamén pois o Ministerio. Consideramos que é esencial para dar estabilidade, para dar seguridade ante a intranquilidade, ante a incerteza dun tempo que cada vez é máis cambiante, con fenómenos atmosféricos que varían dun día de moita calor a unha treboada, pois como nesta viña na que estamos hoxe. Polo máis de marzo ou así, que é unha granizada, algo que non se pode controlar, e, bueno, estropeou bastante os viñedos. Suerte que temos contratado un seguro agrario xa dende fai 4 ou 5 anos e, bueno, eso, o perito dixo que había un 69% de afectación, que volverá antes da vendimia a valorar como está o estado das cepas e dos racimos para facer unha última avaliación e depois concretar o abono que nos vai a facer. O alcalde de Ribadumia animou a veciñanza a contar con estas garantías nas súas parcelas. O rural que poida ter esas garantías para as súas producións, pois sempre é interesante. As condicións meteorolóxicas en moitos casos pois marcan precisamente as diferencias, estar protegidos, pois creo que é importante. Por lo tanto, traballar nese sentido, pois creo que é unha responsabilidade tamén e sobre todo tamén unha axuda moi importante. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A Mancomunidade do Salnés rodéase de expertos para buscar as claves cara á desestacionalización turística. O Real Club Náutico de Sanxenxo acolleu o Foro de Turismo, unha cita dirixida a analizar as diferentes potencialidades da zona para atraer visitantes tamén fora da tempada alta. Nos levamos moitos anos traballando nesa liña, consideramos que as tasas de ocupación nesta comarca durante os meses de verán xa están en niveles, digamos, máximos, pero temos moitos máis meses para poder medrar. Os datos van mellorando ano tras ano, vamos medrando en todos os meses, estamos analizando a nivel de fluxos turísticos cada un dos meses do ano e vamos medrando todos os anos, eso é un dato moi positivo. Estamos falando dunhas tasas de crecemento do turismo nos últimos 20 anos do 1.750%, é unha auténtica barbaridade. Temos que seguir traballando na clave de desestacionalización. O programa da xornada dividiuse en 4 mesas, abordando outras tantas potencialidades do Salnés para conseguir a desestacionalización do turismo. Unha delas estivo centrada na enogastronomía, unha experiencia de éxito. Temos un viño excelente, temos uns produtos do mar, unha gastronomía, unha cultura gastronómica exquisita. Estuvimos hablando de enogastronomía, un poco de todo lo que aporta eso a un sector como es el mundo del vino, el enoturismo, todas las experiencias gastronómicas y experiencias enoturísticas que pueden tener visitantes que vienen a Galicia y que van a poder visitar bodegas y qué aporta el vino en este tipo de experiencias, ¿no? Isabel Salgado leva máis de 20 anos traballando na adega da denominación de orixe Rías Baixas Fillaboa. Neste tempo viu como foi medrando a aposta polo enoturismo. Hace casi 27 años esto no existía, recibíamos visitas, pero no teníamos un programa de enoturismo, ni teníamos pues un protocolo, ni tampoco visitas guiadas, ni nada de esto, lo hacíamos nosotros. Ahora ya sí que esto ha cambiado muchísimo desde hace unos años y ya pues tenemos diferentes visitas enogastronómicas, tenemos visitas guiadas, catas temáticas y entonces ha cambiado radicalmente y tenemos todavía un largo camino por recorrer. Para Salgado non hai dúbida, o enoturismo está de moda. Nosotros ahora podemos recibir visitas durante todas las estaciones del año, entonces claro, no dependemos de las estaciones y durante el invierno podemos recibir visitas, podemos ofrecer catas y podemos ofrecer incluso visitas al viñedo y en verano también y en vendimia y en
todas las épocas del año. O sea que es algo como muy importante para dar a conocer nuestros vinos y nuestro entorno. Tamén destacou o potencial desestacionalizador da enogastronomía Francisco Gil, xornalista gastronómico. Creo que son dos elementos fundamentales para cooperar en la desestacionalización del turismo, sobre todo en zonas donde ya hay una importante presencia turística en temporadas altas, como es el caso, por ejemplo, de la comarca del Sanlés, ¿no? Y además también fue una de las primeras que puso una pica en Flandes con, por ejemplo, la fiesta del marisco de Ogrove, que es de las más antiguas, yo creo que es del año 63, con lo cual ya invitaba a que la gente viniese fuera de la temporada. Estamos hablando de... es una fiesta que se desarrolla en el mes de octubre, ¿no? Es clave y ayuda además la gastronomía, primero porque los productos gastronómicos que tienen un origen muy importante y la gente va a disfrutarlo en origen porque es donde mejor se pueden comer y más barato también, y en el caso de los vinos igual. Y eso no hace falta venir en verano, al contrario, siempre es más barato y vas a encontrar un servicio más cómodo, más confortable y más económico fuera de la temporada alta que en verano. Ademais, fixo referencia ao traballo realizado nestes anos pola ruta do viño Rías Baixas. Asegurou que a asociación contribuiu a marcar o camiño a outras rutas do viño de Galicia. Yo creo que la ruta del vino de Rías Baixas fue la que marcó además el itinerario a seguir para las otras rutas del vino de Galicia. Es decir, aquí, aparte de que es donde hay una masa crítica muy importante, hay alrededor de 200 bodegas, hay un importante número de esas bodegas que forman parte de la ruta del vino, hay distintos subzonas que participan de esa ruta del vino y hay sobre todo en esas bodegas actividades enoturísticas que han facilitado que esa ruta sea un éxito, ¿no? Y esté muy vinculada con otros aspectos del territorio, como son los pazos, los jardines históricos, la gastronomía, en fin, yo creo que es un ejemplo de éxito. Nesta mesa redonda, o terceiro relator foi Diego Ortega. El ofreceu tamén unha tripla visión, como CEO de Fontecruz Hoteles, como propietario do restaurante Caleña en Ávila e como propietario da adega Alta Pavina en Ribera del Duero. Que en el caso de Galicia y la zona que nos compete, lo más importante es seguir trabajando en la dirección que se está haciendo. Cada vez el número de clientes, de usuarios, de gente que viene a disfrutar la zona es mayor. Las autoridades estuvieron hablando de que se está desestacionalizando bastante, hay infinidad, muchos fines de semana y cada vez la temporada es más larga. Y yo creo que es muy positivo, que lo que hay que hacer es seguir dando calidad, seguir dando acciones, experiencias y seguir promocionando para que el turista, el viajero, la gente que quiere buscar experiencias, pues siga disfrutando de la zona. El tamén se referiu ás sinerxías que se xeran entre o mundo turístico e o enolóxico, coas que ambos sectores saen beneficiados. Y bueno, para mí es que todo termina siendo uno, que es la forma de vida que tenemos los españoles y los gallegos en esta zona, contra los clientes que quieren venir. La gente cuando viene a Galicia, no viene a Galicia porque sí, viene a Galicia porque quiere comer, porque quiere beber, porque quiere dormir en un buen hotel, porque quiere visitar monumentos, porque quiere disfrutar de las playas. O sea, al final hay un entorno, hay un concepto de lo que es venir a Rías Baixas, a Galicia, a la mancomunidad, que eso es fundamental de cara a disfrutarlo. Entonces no se pueden separar las cosas. Tú no puedes venir a Galicia y no tomar buenas almejas y no beber vino de Rías Baixas. O sea, es inseparable y no creo que haya nadie que lo haga. Entonces es uno, está todo junto. Ademais, puxo en valor o traballo realizado ata o momento. Se ha hecho un trabajo espectacular, creo que Galicia, la zona de la mancomunidad, es top a nivel nacional y es un destino top
a nivel internacional. No hay nadie que no conozca los vinos de la zona, no hay nadie que no conozca el destino, no hay nadie que no conozca las regatas, el náutico. O sea, todo lo que se está haciendo creo que es un trabajo espectacular y hay que seguir en esa dirección dando fuerte, porque esto va a más y hoy en día todo se viraliza de una manera más rápida y las cifras están ahí y se está notando el trabajo bien hecho. Esta mesa estivo moderada por Manuel Villanueva, exdirector xeral de Contidos de Mediaset España. Actualmente colaboran nas publicacións especializadas Mediaset Gastro e Siete Caníbales e autor do libro Palabra de Vino. Bueno, yo creo que el enoturismo para las bodegas supone también una línea de negocio nada despreciable, ¿no? Pues primero porque el enoturismo permite enseñar un territorio, enseñar tus vinos, hacer que la gente los conozca, hacer que la gente los quiera y hacer que la gente los compre. Como he dicho en el final de mi intervención, yo creo que el enoturismo va más allá de recibir visitantes, va de generar vínculos, de que la gente se sienta muy vinculada con un paisaje, con un territorio, con un vino, con una comida. Ademais da enogastronomía, as demais mesas abordaron o potencial desestacionalizador do Xacobeo 2027, do turismo deportivo e do turismo náutico. Todas elas estiveron moderadas polo veterano xornalista Pedro Piqueras. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Empezamos no 2005 aquí na casa de meus abuelos e foi unha fase de sobre 6 anos moi bonita. Por circunstancias despois tuvemos que pasar a Cambados, que, bueno, pues eran unhas instalacións que tamén nos axudaron a crecer, pero eu tiña claro de que algún día teníamos que volver para aquí. E Rodrigo Méndez cumpriu este obxectivo. Bodegas Forjas do Salnés inaugurou as súas novas instalacións en Meaño, un acto ao que acudiron centos de persoas. Pero que hai xente que son 20 anos de traballo que levamos facendo. Eu casi che podo dicir que o 80% da xente que está hoxe aquí neste evento eu tomei unha copa de viño ou estuve tomando unha botella de viño ou falando de viño algunha vez con todos eles. Entonces, despois de 20 anos, indo por todo o mundo, hoxe que hai xente de Panamá, xente de Chicago, xente de Mallorca, de toda España. Eu tamén quixen facer un evento e involucrar os meus amigos bodegueros e veciños de aquí. Hai moitas bodegas de Rías Baixas aquí cos seus viños. Un pouco sempre foi a nosa idea de facer viño, facer pueblo e facer comunidade. Pero a eso de facer comunidade para nós é moi importante. Un dos asistentes foi o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, selo de calidade ao que pertence Forjas do Salnés. Dende a DO destacaron o traballo que a adega fai na elaboración dos seus viños, especialmente na súa aposta polos tintos. Personas como esta, como Rodrigo Méndez e a súa familia, toda esta empresa que está a Forjas do Salnés, debía de haber moitas, pedimos moitas na denominación de origen Rías Baixas, porque é unha persona que, aparte de ser unha persona extraordinaria como persona, é un gran conocedor do mundo do viño. Esta xente traballou por estas variedades, está facendo viños de guarda nas variedades tintas, son uns viños extraordinarios, e creo que tamén temos que apostar algo por estas variedades que xa son unhas variedades antiguas en Galicia, son unhas castras antiguas e, polo tanto, tamén temos que facer algo. É un nicho pequeno que hai aí, pero que sí o temos que aproveitar. Actualmente Forjas do Salnés elabora 33 marcas de viño. En común teñen a súa aposta pola tradición e un coidado traballo en adega. A xente a veces pregúntanos, xa vedes, son 33 marcas diferentes que elaboramos, pero temos unha premisa superimportante que é o clon primitivo do albariño. Nós onde vemos unha cepa bella en calquer casa de Meaño, calquer viticultor, que aí vamos, facemos unha selección, mandamos a beberista e queremos seguir tendo ese patrimonio genético que eu penso que en algún momento se estaba perdendo, porque é máis fácil chegar, coller unha cepa e plantala. Entonces, para nós eso é a premisa de empezar a facer un boviño, parte do clon. Trabajo, esfuerzo, calidad, riesgo
hay muchas cosas, porque hoy puedes apostar por los vinos de aquí, pero hace 23 años este era un sistema de grandes bodegas, de una filosofía muy diferente a la que tienen hoy esta bodega y muchas más, que ha cambiado absolutamente el perfil de productor de la zona. Que hemos pasado de grandes, ahora hay mucha gente pequeña que con 3 hectáreas, con 4 hectáreas, con 2 hectáreas hacen proyectos, eso no existía antes. Neste amplo catálogo conviven tanto elaboracións brancas como tintas. Precisamente esta aposta polos viños tintos é unha característica que ven marcando a traxectoria desta adega. Hay que tener muy claro que tienes un nicho de mercado muy concreto. O sea, esto no es un vino tinto de aquí, no es un vino para un señor que bebe Ribera del Duero o Rioja clásico. Hay que enfocarlo mucho a vinos perfil norte de Europa, vinos de zona fría. Yo empecé con Rodri y la primera propuesta, cuando yo dije vamos a elaborar tus viñas, él me dijo, yo tengo la encomienda de mi abuelo de hacer vino tinto. Y digo, ¿a ti vino tinto aquí? Yo no sabía ni que habías visto. Y yo le dije, mira, tío, si se puede hacer, lo voy a hacer. Y empezamos primero con las variedades que había aquí, Queaíño, Espadeiro, Loureiro. Difícil al principio porque no entendíamos nada y no había una experiencia, no había un... Y rápido nos dimos cuenta que podíamos encajar, sobre todo me dio la sensación que el Queaíño podía encajar mucho con un perfil de Borgoña incluso. Ellos decían que el Loureiro era el vino de aquí, digo, vale, pues se puede hacer todo. ¿Qué ha pasado? Bueno, primero que las salas han evolucionado, los sommeliers son muy jóvenes, quieren cosas nuevas, se atreven a esto. Segundo, el cambio climático. El cambio climático para las variedades distintas aquí en Galicia ha ayudado mucho. Y bueno, yo creo que son vinos muy internacionales, más demandado en Estados Unidos, en Alemania, en Inglaterra, que a lo mejor en el mercado local. El local a lo mejor sí, pero ya cuando pasas al territorio nacional es mucho más complicado. Polo de momento estes cambios favoreceron a estrategia da familia Méndez, aínda que son conscientes de que de cara ao futuro haberá retos no camiño. Dentro de 20 años todo nuestro mundo tiene un hándicap muy grande actualmente, que es el clima y el agua. Para nosotros este cambio hasta este punto nos está favoreciendo. Hay un cambio de consumo, es decir, la gente está volviendo a consumir mucho blanco y menos tinto. ¿Qué pasa aquí? Que el perfil de vinos que tenemos en Galicia, por la propia naturaleza ácida y fresca, es casi como un espíritu de blanco. Entonces yo creo que con el cambio climático van a tener mucho más interés. Vamos a poder ver ya vinos muy serios que ya llevan 10, 15 años en botella, que eso es lo que te engancha a la gente. Y bueno, los blancos y los tintos son modas. Para inaugurar estas novas instalacións, os responsables de Forjas do Salnés rodeáronse de numerosos amigos. Todos puxeron en valor esta apostada adega, destacando o intenso traballo que levou a familia a chegar a este punto. A familia Méndez para min é das mellores familias que levo conocidos en moito tempo. Non somos amigos de fai moitos anos, pero sinceramente é tan intenso, son unha familia tan humilde, tan generosa, tan boa, que para min é un apoio absoluto que lle teño que aportar sempre, en todo o que poida. E algún día vai ser viceversa, porque non teño ninguna duda de que esta bodega hasta agora navegou hasta onde está, pero dentro de 5 ou 6 anos eu penso que vai ser unha das grandes bodegas de España, non de Galicia, senón de España, xa coa proyección que ten a nivel internacional, o apoio que ten externo tamén de Raúl Pérez, ten moitas cousas, e a genialidade que ten Rodri profesionalmente. Está claro, o proxecto que teñen aquí é un proxecto diferente, non é un viño calquera, é un viño diferente, apostaron por algo novo no mundo do viño, apostaron por os tintos de Galicia ahora que veñen forte, non quero dicir que non hai xa outra xente que non o fixera tamén, pero creo que veñen un proxecto novo, con aire sangre nova, e a mí me parece que esta vai ser unha das grandes bodegas de España, e do mundo, xa verás. Tampouco faltaron as autoridades a esta inauguración dunha banda o alcalde Meañés que celebrou a decisión da familia Méndez de instalarse no concello. Felicitalo por apostar polo rural. Isto genera empleo, genera riqueza e tamén axuda a fijar población. A xente xoven pode ter traballo aquí, fija población e beneficia a todo o mundo. Esta é unha aposta pola innovación, pola calidade, pero sin renunciar ás súas raíces nin ás súas
tradicións. Tamén asistiu o director xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias. José Balseiro destacou o apoio que Forjas do Salnés recibiu da Xunta de Galicia, cunha achega de case 440.000 euros para a posta en marcha deste novo proxecto. Está moi ben empleados os fondos que se veñen empregando todos os anos no tema do sector vitícola, ben sea para as inversións das bodegas, como este caso e outros moitos, ben sea para a promoción de viño en terceiros países. En definitiva, estamos totalmente orgullosos dos enormes premios e constantes galardóns que está recibindo os distintos viños de Galicia. Unhas instalacións que para a adega significan un paso máis no seu camiño cara ao futuro, mantendo a vista posta na excelencia. Eu sempre digo, en calquer sector de Galicia se fan produtos bons, pero creo que temos que apartar o complexo a un lado, agora xa temos que buscar a excelencia, pero nos viños, no leite, nos quesos, é iso o que nos falta, cando empecemos a buscar a excelencia. Entón, estas instalacións eran necesarias para buscar ese seguinte paso, non? E agora xa o seguinte paso tamén é introducir a seguinte generación que xa vai empezar a traballar e que vayan collendo riendas e irlos formando, que ao final isto non teria sentido se non hai xente detrás. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.